Todo o mundo sabe que o loureiro que é moi bo para moitas cousas, pero non se pode coller calquera. Vinde que vos enseño como se colle. Chega acá. Hai que coller as follas de segundo ano, que as que están na parte máis da diante e teñen o tronco como rojizo, esas son de primeiro ano, son moi novas e non valen, aparte que non se deshidratan ben, arrúchanse e quedan negras. Aquí na puntiña é roja porque é nova, estas son follas de primeiro ano, non teñen nin consistencia. E aquí, que se é a rama verde, é onde se collen as mellores follas. Estas deshidrátanse genial, teñen un aroma perfecto, é unha leyenda popular que dis que hai xente que se non están secas que non teñen aroma. Iso é porque non as saben secar ben. Se están ben secas, deberían de conservar o seu color e o seu aroma, como todas as ervas que queirades deshidratar. Agora faime falta marisco, porque é como mellor queda cosendo marisco.